Hoxe, en moitos concellos de Galicia, os nenos de 3 meses a 3 anos poden ser escolarizados en galescolas como a esta de Cambridge. Hoxe o ensino é un dereito universal, pero non sempre foi así. Para chegar ata aquí, ata un ensino público, gratuito, en galego, e para todos os nenos e nenas, houve que percorrer un longo camiño. Neste capítulo, imoslles contar como se pasou do latín ao galego, a historia do ensino en Galicia, de como o ensino pasou de ser o privilexio duns poucos a constituir un dereito fundamental de todos. A educación entendida como a transmisión de valores e de coñecementos aparece a miúdo ligada á escritura. Os atenienses mostraron un particular interese polos métodos pedagóxicos. Saber ler e escribir, expoñer as ideas en público e disciplinar o corpo eran a base daquel ensino que recolleron os romanos. Os textos dos pensadores gregos e romanos e as súas linguas, sobre todo a latina, constituíron durante séculos a base do saber culto e ata hai pouco minoritario. Pouco sabemos do proceso educativo na Galicia en época romana, cando éramos unha provincia do imperio. O que si coñecemos é que na Idade Media, o idioma dos romanos, o latín, seguía sendo a lingua da cultura escrita, aínda que xa convivía coas linguas romances. Daquela, o latín non era a lingua do pobo, era a lingua da igrexa, que xa no medievo se fixo co control do saber e da moral. As escolas catedralicias e os mosteiros convertéronse na Idade Media nos centros e nos custodios da cultura letrada. O saber estaba enfocado sobre todo á formación do clero, pero tamén á conservación de textos escritos. Nas catedrais e nos mosteiros, os relixiosos copiaban manuscritos e códices que formaron as primeiras bibliotecas. A Catedral de Santiago incorporouse a estes mesteres, polo menos desde o século XII, nos tempos do arcebispo Xelmírez. Un dos códices que se elaborou na catedral no medievo é o denominado Tumbo B, unha compilación de documentos pontificios, reais e privados da Igrexa de Santiago. O Tumbo B, que foi elaborado por un grupo de copistas, gárdase aquí no arquivo da catedral como un dos libros máis prezados. No medievo, certas ordes relixiosas, como os dominicos ou os franciscanos, comezaron ademais a preocuparse pola educación. Xa no Renacemento, a orde que máis destacaría neste eido foi a dos xesuítas. Da creación do primeiro colexio xesuíta en Galicia e dun dos seus profesores máis famosos é do que trata a nosa seguinte historia. O padre Gaspar Astete é un dos tres profesores de gramática do colexio dos xesuítas en Monterrei. Leva aínda poucos meses como docente, pero xa se sente con forza para enfrontarse todos os días desde as 7 da mañá cos seus alumnos. Nenos de entre 9 e 14 anos que xa saben ler e escribir en castelán. A maioría aprendeu coas súas familias ou cun profesor privado. Son fillos de fidalgos, comerciantes, artesáns, aínda que tamén hai algún fillo de campesiño acomodado. Moitos son das terras de Verín, pero tamén do norte de Portugal. O que van a aprender agora é latín. O normal é gravar o texto na memoria por repetición. Pero hoxe, a maior preocupación do profesor é o certame público de declamación latina que se vai celebrar entre os mellores alumnos dos máis de 300 que xa ten o colexio. En esta tarefa, o profesor conta con axuda. Astete ten como discípulo aventaxado un mozo verinés, fillo do fidalgo Pedro de Luaces. Nomeouno de curión, é dicir, encargado de 10 alumnos aos que lles axuda a estudar. Pedro é un rapaz responsable e estudoso, pero ten que padecer, como outros alumnos da clase, as bromas de mal gusto da ovella negra do grupo, Gonzalo Galloso, tamén fillo de fidalgo. Gaspar Astete non dá feito nada bo de Gonzalo male aos múltiples castigos, incluído algún corporal a cargo dun corrector da compañía. Porque os profesores xesuítas en ningún caso lles poden pegar aos seus discípulos. Aquí neste outeiro, onde se construíu este parador de turismo, estaba situado o que foi o primeiro colexio dos xesuítas en Galicia, xusto en fronte do castelo de Monterrei.
Sería precisamente o señor daquel castelo, Alonso de Acevedo e Zúñigo, terceiro conde de Monterrey, quen patrocinaría o colexio. Daquela Monterrey era unha vila moi pequena, de apenas 50 veciños, pero o conde, co seu espírito renacentista, quixo deixar aquí a súa pegada. O primeiro colexio dos xesuítas fundouse en París en 1540. Sete anos despois abríase o primeiro de España, o de Gandía. E nove anos máis tarde, o de Monterrey. Despois viñeron os de Santiago, Monforte, Ourense, Pontevedra e a Coruña. O certo é que os colexios de xesuítas durante o século XVI estendéronse por toda España e por toda Europa e que constituíron unha das grandes armas da contrarreforma católica. O seu obxectivo era frear a expansión protestante, mellorando a formación dos clérigos e da élite social católica. A Orde dos Xesuítas, creada por Ignacio de Loyola, implantou un sistema de ensino uniforme, baseado no estudo do latín, e cunhas regras moi estrictas e un forte sentido doutrinante. Esta gramática latina de Manuel Álvarez e esta arte da retórica de Cipriano Soares eran algúns dos libros que tiñan que consultar os alumnos dos xesuítas, tamén os de Monterrey, no século XVI. Algúnas edicións daquela época gárdanse aquí, na Biblioteca Xeral de Santiago, pero eran os xesuítas os únicos que se dedicaban á ensinanza en Galicia. E que pasaba coas mulleres? No século XVI, case non había escolas de instrucción primaria. Os nobres tiñan titores privados que lles ensinaban a ler e escribir. En as cidades e vilas había algúns profesores que nas súas casas lles ensinaban as primeiras letras a aqueles poucos que podían pagar os seus servizos. A competencia dos colexios de xesuítas eran as preceptorías de gramática, rexentadas por clérigos, onde se impartían clases de latín. As mulleres estaban excluídas do ensino, e só algunhas nobres recibían certa formación, sobre todo de doutrina cristiá, en conventos e mosteiros femininos. Os fillos das familias nobres máis distinguidas de Galicia continuaban os seus estudos na Universidade de Salamanca, ata que o arzobispo Alonso III de Fonseca lle deu o impulso definitivo á creación da Universidade de Santiago en 1526. Pero apenas 30 anos despois da súa fundación, os xesuítas, conscientes do papel que a universidade ia desempeñar no futuro, intentaron facerse co seu control co apoio do novo arcebispo de Compostela. A cousa non foi para adiante porque o cabido catedralicio puxose en contra e os xesuítas perderon a batalla. Pero volvamos coa historia dos alumnos do padre Astete. No sistema educativo dos xesuítas e tamén en Monterrey, todos os actos tiñan por finalidade potenciar a disciplina e o esforzo para conseguir os obxectivos máis altos na vida. A adolescencia consideraban o paso da etapa do xogo á da competencia e a loita. E o xogo pasaba a ser tamén loita e competencia. Un pau como este, unha bola de madeira e unha chaira onde poder facer un buraco é todo o que fai falla para xogar á porca. Un xogo que é unha mestura de golf e de hockey e que tiña como obxectivo potencial o instinto competitivo dos rapaces. O que ten que facer Pedro é introducir a porca ou bola no burato central. Os demais deben impedilo e ao tempo non deixar que Pedro poña un pé nos seus buratos, xa que quedarían eliminados. É un xogo competitivo que ás veces se transforma en enfrontamento, en o que hai que demostrar forza e maña. Os xesuítas tiñan que velar pola moral e polo comportamento dos seus discípulos dentro e fora dos colexios. Os estudantes que non eran da zona, a maioría, residían en casas particulares ou en mesóns de Monterrey e de Verín, e os donos das casas tiñan que informar aos curas da vida que levaban os estudantes. Imaginan que hoxe os profesores tiveran que responsabilizarse da vida que levan os estudantes fora das aulas, incluso de noite. Os profesores xesuítas, como o padre Astete, visitaban pola noite sen previo aviso as casas onde se hospedaban os seus discípulos. Mandábanlle a caseira erguelo rapaz e revisar o cuarto por se atopaban algo indebido. E non era infrecuente que algúns gardasen unha arma. Os alumnos daquel colexio de xesuítas hospedábanse en pensións e en casas como a esta do vello Monterrey. Informes e cartas da época aseguran que os xesuítas visitábanos frecuentemente de noite e que lle requisaban as armas. Era un método para manter a disciplina.
Pero, finalmente, que pasou con Pedro Luaces? Pedro de Luaces demostrou fronte aos seus compañeiros competidores e, sobre todo, fronte aos profesores que era o mellor declamando en latín. Para o padre Astete tamén supoñía un orgullo e na súa mente xa lle estaba dando voltas a idea de convencer a Pedro para que se fixese no vicio e se unise á compañía de Xesús. Pouco despois, Gaspar Astete regresou á súa Salamanca natal onde seguiu dando clase. Alí escribeu un catecismo, este, que ata os anos 70 foi de obrigado estudo nas escolas de toda España. Seguro que moitos de vostedes aínda recordan isto. Sois cristiano? Sí, soy cristiano por la gracia de Dios y méritos de Jesucristo. ¿Qué quiere decir cristiano? Cristiano quiere decir discípulo de Cristo. Pero, realmente, ¿cantos galegos sabían ler o catecismo ata hai pouco? A comezos do século XVIII, só o 20% dos homes galegos sabía ler. A porcentaxe empeoraba e moitos, se falamos das mulleres, mal chegaban ao 1%. Contra finais do século, esta realidade comezou a mudar. O comercio, a obrigada mobilidade dos traballadores e a incorporación das ideas da ilustración fixeron que parte da poboación vise necesaria unha certa alfabetización, non tanto para ler libros, senón para evitar enganos en tratos, preitos e tamén para entender as cartas dos familiares emigrados. Crearonse entón por iniciativa particular numerosas escolas, sobre todo nas vilas, financiadas por comerciantes, burgueses ou indianos. Eran escolas de primeiras letras, onde non se ensinaba latín nin galego, senón castelán. Eses centros de instrucción deronse en chamar escolas de fundación. Escribir con tinta e con pluma non é tarefa doada, senón se ten práctica. Nas escolas de fundación do século XVIII ensinábase a ler e escribir. E que pasaba no rural? Pois que se empezaba a sinalar os que non sabían escribir o seu nome. Por iso, moitos veciños nas aldeas contrataban un mestre, que normalmente non era tal, para que lles ensinase as primeiras letras aos seus fillos. Nacían así as escolas de ferrado. Delas, trátanos a seguinte historia.